es el mejor día de tus niños. Celébralo a lo grande en Macacos, Cafetería Parque Infantil. El mejor cumpleaños que jamás hayas disfrutado. Llama al 986 33 51 25. ¡Felicidades! Bueno, pues así con música de los jóvenes, aquel gran temazo de Cliff Richard, arrancamos esta jornada deportiva de sábado 30 novembro 2013. Como sempre, un sábado máis deportivo, achegándonos coas nosas cámaras para traer as mellores imágenes de Vigo e comarcas. Estivemos un sábado máis no pabellón de deportes do Porriño. Baloncesto da Bondo, os máis jóvenes, alevins, benxamíns e cadetes. Trouxemos as imágenes do partido, algúns dos momentos entre o Porriño, Compañía María, Porriño Acacias e Porriño Salceda. Hubo sorte dispar para algún dos equipos. Pois así, con estas imaxes do baloncesto dentro Porriño, saúdos de Minuto 91 Galicia. Neil Fernández, como sempre, saúdos a todos os nenos e nenas por estar unha vez máis presente en Minuto 91 Galicia. Disfrutade xa destas imaxes. Navideñas, y en Bazar Y lo tenemos ya todo preparado para que encuentres tu regalo favorito para ti y para los tuyos. Ven a vernos, Bazar Y, grande, muy grande, Polígono da Granxa Porriño. No cerramos al mediodía, abrimos de lunes a sábado. Bazar Y, felices fiestas navideñas. Bueno, pois máis fútbol, un sábado máis. Achegámonos até as balutas. Partido entre Unión Deportiva Mos, Pontellas. Os equipos de Cristian, adestrador do cadro mosense, e xogador do Xince na actualidade, enfrontábase o de Chubi, xogador na preferente sur do Pontellas. Hai que lembrar que este equipo o pasado ano foi campeón de Liga. Enfrontábase no último partido desta mañá nas balutas, antes outros equipos. Temos as imaxes dunha mañán nas baloutas. Ao remate neste último partido, agasallados os xogadores do Mos. Pois vamos a quedar xa coas nosa sintonía. Xa teñen de fondo as imaxes de máis fútbol cos máis xóvenes. Isto é Minuto 91 Galicia. Falalles Neil Fernández. En Porriño, en Sanguiñeda y ahora también en Puxeiros. Alonso Serodio, agencia de seguros, calidad, servicio y seriedad.